Bueno, hola a todos, gracias. Pois a verdade é que desde o primeiro momento que falo con Rubén e con Jacobo, pois é un sitio que me atrae, e bueno, además do proxecto deportivo, pois o entrenador tamén me asegurou a confianza, depositou desde o primeiro momento, e o equipo da miña provincia, porque tamén me queda moi cerca de casa, que non é o motivo principal, que antes de nada quería vir aquí. Para alguén que non te coñece como xogas, como definirías o teu xogo? Son un xogador que sempre dá todo, que sempre que entra ao campo que non se vai deixar nada, que intenta combinar, asociarse cos seus compañeiros, é iso, que vai deixar todo. Entón, un pouco, a tua ficha se chegou no último momento. Houve moitos equipos que estaban tamén pendentes de ti, que inclinou definitivamente a balanza para ti. Bueno, para min de primeiro xa estaba bastante inclinada para vir hacia aquí. Outra cousa é o tempo que levara, pero bueno, eu xa sabía que quería vir aquí, por eso digo que estaba máis inclinada hacia aquí desde o primeiro momento. E con que obxectivos te planteas estes meses en Pontevedra? Obxectivos personais e tamén colectivos no momento que está vivindo aquí? Pois personais, intentar seguir crecendo, mellorar como xogador e como persona, e colectivos, pois seguir, poder axudándolle ao equipo, porque o está a fazer de forma increíble, e intentar quedar o máis arriba posible e lograr os obxectivos. Es un reencuentro para ti con xente que coñeces, ¿no? Con Diego, con Compa, unha boa jornada, ¿no? Sí, Diego somos amigos desde que fomos os dous para a residencia, Compa coincidín con él na selección, Brais Averenda tamén conocía, bueno, hai varios xogadores que xa conocía. Que te dixo un pouco o adestrador nestes primeiros días, porque tento que xa chegas para competir, hai un partido importante este fin de semana, non sei se xa houve esa toma de contacto. Bueno, canto a eso ainda non, pero estuve falando de que é un vestuario moi sano, un grupo increíble, instalacións moi ben, é un club grande. Pero en canto a eso do que me contas, todavía non. Bueno, os últimos anos non has xogado moito na túa posición, máis no medio do campo, non has estado extremo, has estado por aí por varias zonas. Cal é a túa zona que máis che gusta para ubicarte no campo? De 6 ou de 8, pero bueno, tío dis, ao final se tes polivalencia, é mellor para o equipo, é mellor para o míster para que poida decidir. Cando faga falta, botar unha mão onde sea.